estades, e ao que callos por convidarme, por segunda vez, ese que non quedara en medio ao desde a primeira. Obrigado tamén por facer este debate, porque creo que este debate é necesario, sobre todo tamén desde o punto de vista da URBE, non? Eu creo que, desde o punto de vista da URBE, eu creo que este problema coñécese desde unha perspectiva secada moi lateral, eu tamén vivo nunha URBE, e hai determinados aspectos que non saen habitualmente nos medios de comunicación, as novas e demais, e que ao mellor secada sí son importantes mirar ou tomar conciencia deles e mirarlos un pouco máis polo mío. Sinto-me un pouco interpelado pola concorrencia, porque teño un amigo aquí que é forestal, entón isto parece que me estou metendo un pouco no campo dele, pero vais a ver, disculparme se cadra complementarme os erros que poida cometer. Vou comenzar contándoos un pouco, vou facer isto un pouco ao revés. Vou a comentar algunas cousas e logo vamos a comentar o que pasou na Vaga de Incendios. Vou a explicar que é o lume desde o punto de vista histórico, social e sociolóxico en Galiza, e logo falaremos do que pasou este verán e por que é peculiar este verán ou por que son peculiares as vagas como esta. Entón, decidí optar, ademais, por unha foto que saquei este mesmo verán na comarca de Valdeorras. Eu, nos ratos libres, fago fotografía e hago de vídeo e decidí, cando vi todo isto, máis por un motivo de curiosidade investigadora que é solo de fotografía, decidí baixar a Valdeorras a ver o que estaba acontecendo en plena vaga de lume no día 20 de agosto, que estaba, pois, para que vos fagades unha idea, despois dou-vos algún dato, pero estaba ardendo da orde de unhas 800 a 1000 hectáreas diarias naquela zona. É unha zona que foi especialmente castigada e logo xa veremos alguna cousa. Por comenzar con esta imaxe que nos reflite un pouco o significado deste lume, precisamente, donde e a que atacou. Vedes que é unha viña, nunha comarca vitivinícola, como é a comarca de Valdeorras, e vedes unha viña bella, que además é unha viña bella, e que ten as uvas queimadas. Ademais, hai unha historia vinculada a isto que comentarei máis tarde, que é precisamente por que está ardida esta viña. Vale. Entón, sen máis, pásame a seguinte diapo. Vou a facer unha pequena retrospectiva, non me quero fondar moito no tema, pero quero que entendamos que é e por que arde Galiza. Históricamente, o noso país non tiña bosque. É unha cousa que a xente lle chama moito a atención, pero Galiza non era unha zona boscosa. Posiblemente o fose no pasado, pero desde hai máis de 1000 anos, a Galiza, sobre todo desde a chegada dos xermánicos, a maior parte da superficie que consideramos un monte non era unha superficie arborada, era unha superficie de matogueira, unha superficie de arbusto que se utilizaba como parte importantísima dunha cousa que chamamos sistema agrario tradicional. O sistema agrario tradicional é, ni máis ni menos, que integrar nunha explotación agraria que era familiar, evidentemente, naquela época, por un lado, o aproveitamento das agras para os cultivos como o trigo, as patacas despois, o millo miúdo, que despois foi o millo actual, o maíz, e todo isto se utilizaban as agras, e logo utilizábanse as partes do monte, da parte máis montañosa, para, con ese monte, facer tres cousas. Por un lado, estrume, por outro lado, cabalo, que se decía cabalo rozalo e provocar que tivésemos un terreno mínimamente fértil e plantar un cultivo como trigo, etc., e utilizar esa roza tamén como abonanza. Sería un pouco a triple funcionalidade que tiene ese monte e que forma parte do sistema agrario. En realidade, o monte non é forestal, en Galicia non é unha superficie de aproveitamento forestal como se pode considerar a día de hoxe, senón que era unha superficie agraria, unha parte máis do agro. E máis, probablemente representase o 60%, entre o 60% e o 70% da superficie. A superficie ocupada por terras agrícolas onde se plantaban cousas representaba unha porcentaxe moi pequena. De feito, aínda a día de hoxe, o 30% do territorio galego é agrario, mentre, 30 ni siquiera, o 25 aproximadamente
é agrario. E o 70 sigue sendo forestal. O que pasa é que agora considerase forestal o que antes era parte dese sistema agrario que son os pastos arbustivos, as matogueiras, o monte baixo, o monte de mato. Que dicía como funcionaba o sistema agrario tradicional? O sistema agrario tradicional o que funcionaba era aproveitando esas superficies que eran de monte para a explotación agraria, para alimentar, dar de pacer aos animais, e normalmente, ademais, eran superficies de monte veciñal en mancomunidade. Estas superficies tiñan unha zona destinada a pasto e outra parte que se utilizaba para facer esa roza que normalmente cada certo tempo queimábase precisamente porque o lume era unha ferramenta agraria máis e o que se facía era baixar a maleza e utilizar o lume como, por un lado, rozador natural e, por outro lado, porque a superficie queimada constituía un abono moi importante para logo plantar esa superficie como un cereal de inverno, como podía ser trigo ou normalmente centeo. Era un trigo e un centeo que daban uns rendimentos moito máis baixos, pero que servían para cambiar o uso do terreo e que posteriormente se convertiría en pasto. Ese sistema agrario tradicional utilizaba o lume como unha ferramenta. Era unha ferramenta habitual, normal, pero non se queimaba en calquer lado. Determinábase nas superficies de monte veciñal en mancomún, determinábase que zona se iba a queimar, queimábase, sementábase e cavábase, e ese abono, pensade que estamos nunha época na que o único abono que había era o esterco das propias vacas e a ciencia que podía facer ese lume, porque non había abono químico. Estamos falando do século XIII, do século XIV, mesmo do século XIX. Entón, o lume constituía unha ferramenta moi importante. Por volta do século XX, xa coa ditadura de Primo de Rivera, pensade que aquí desamortizamos cousas en 1927, non en 1845, senón en 1927. O sea, cando a desamortización de Mendizábal empeza en Castela a mediados do século XIX, en Galiza chega no ano 1923. Coa ditadura de Primo de Rivera. Hai xa desamortización previa, pero hai unha desamortización posterior que chega e que se estende. Entón, naquele momento, o sistema agrario tradicional funciona a plenitud. En Galiza, prácticamente, desde había 1000 anos, non houbera ningún cambio. Prácticamente, había máis rendimentos ou menos, pero nos sistemas de propiedade as cousas seguían máis ou menos igual. Entón, nos anos da ditadura de Primo de Rivera, dice ou desposúese, en certo modo, ao personal, sobre todo ás persoas das aldeas que son propietarias do monte veciñal en mancomún. Sabedes como funciona o monte veciñal en mancomún? O monte veciñal en mancomún é propiedade de todos os que habitan na aldea durante un período determinado. Hoxe en día a lei de montes establece que son 9 meses. Tens que ter a casa fumando 9 meses. Entón, é propiedade de todos e non é propiedade de ningún. O aproveitamento hai que facelo por consenso. Isto non sempre era un consenso, pero máis ou menos era un consenso. Entón, no ano 23, a ditadura de Primo de Rivera determina a primeira intención de usurpar o terreo en mancomún aos veciños e pasar a propiedade do Estado. Nesa primeira intentona, os veciños, como resposta, o que fan é dividir o monte. Parten o monte en parcelas, as parcelas divídenas, por eso temos esas parceliñas tan pequenas, divídenas en partes por familias, e isto é unha maneira de dicirlle á dictadura e dicirlle ao Estado: mira, o monte é noso, e se non nos lo deixes ter en común, témolo en cachos, pero é noso. Ainda así, apropiase dunha parte dese monte e os veciños reaccionan. E reaccionan violentamente, ademais. Reaccionan dunha forma bastante agresiva contra ese intento de usurpación do monte. A ditadura de Primo de Rivera remata, empeza o período republicano que dura moi pouco, hai unha reforma agraria en marcha, pero que sigue sen entender como funciona o monte veciñal en Galicia. De feito, ainda hoxe, ao Estado costalle moito entender que é un monte veciñal. Porque, que é un monte veciñal? É un SL? É un SA? É unha comunidade de bens? É unha sociedade civil? Que é iso de que
eu sou propietario do monte se paso un tempo nunha aldea en que non viva ali. Con tal de que pase 9 meses no ano, son propietario do monte. Como é iso? Entón, o Estado, peligrosamente rojo, isto non pode ser. E entón, por un lado, derivado de non entender como funciona a propiedade en Galicia e, por outro lado, derivado da necesidade que ten o Estado finalizada a guerra de recursos, Franco promulga a lei de Patrimonio Forestal del Estado, crea o ICONA e o que fai o Instituto de Conservación da Natureza e o que fai é apropiarse de todos os montes veciñais e pasos a propiedade estatal. En concreto, en algunos casos dos concellos, noutras incluso do propio ICONA. Que acontece nese momento? De repente, donde tú tiñas unha superficie preparada para manter as teus animais no monte, tiñas unha zona para abonar e para facer un cultivo de inverno, tiñas un sitio onde podías simplemente ir a pastar, donde o lume era unha ferramenta para traballar, de repente dicinche, o monte meu, si tes animais, búscate la vida. De pastar aquí, nada, porque o vamos a repoblar con piñeiros, naquele momento eran piñeiros. E, ademais, o que de ti que se te ocurre utilizar o lume. Entón, o que en un momento era un traballador, acto seguido convertise en un delincuente, porque pasa de unha persoa que utiliza o lume de maneira, digamos, racional, adaptada ao territorio, despois podemos discutir se é racional ou non, pero estamos falando, temos que ponernos en situación, estamos falando de 100 anos, e pasa a convertirse nun incendiario, nun terrorista. Entón, as penas por poñer lume a unha superficie de mato convirtense en habituais. A xente é sancionada simplemente por queimar un anaquillo de terra para facer un pouco de pasto. Para facer un pouco de pasto, para sacar un pouco de molime para traer para os animais, etc. E para utilizar tamén como zona de pasto. Porque o Estado o que fai é roturar eses montes e plantar piñeiros, sobre todo piñeiros, nesas superficies. Entón, que acontece? Acontece que o galego e a galega que están nas aldeas rebelanse. Hai un montón de estudos feitos xa nos últimos anos, sobre todo por Ana Cabana, se tedes oportunidade, os estudos de Ana Cabana son moi interesantes sobre a conflictividade rural nos anos 40 e 50 en Galiza. Ana Cabana explica claramente que naquele momento o que nun primeiro momento era unha ferramenta de traballo acaba convertíndose nun arma de rebelión. Entón, non me deixas aproveitar o monte? Non te preocupes, nin para ti nin para mí, ou nin para mí nin para ti. Entón, donde o lume era un instrumento de traballo, acaba convertíndose nunha ferramenta de rebelión. E o lume é unha ferramenta de rebelión que se utiliza sistemáticamente contra as plantacións masivas que fai o ICON. Pero sistemáticamente queremos decir que, como non hai registros, non temos unha constancia clara. Só temos atestados da Guerra Civil, dos anos 40, dos anos 50, pero vese claramente que hai unha actividade de lume para pelear contra o Estado de maneira sistemática. Ademais, de maneira sistemática e, ademais, a conciencia. Hai determinadas zonas en Galicia onde as superficies do monte veciñal eran moito máis extensas, como pode ser o Barbanza ou como pode ser a zona do interior de Lugo, no interior de Ourense, onde a actividade incendiaria era tremenda. Que pasa? Que os homes das aldeas son os primeiros penalizados. E isto conta moi ben Ana Cabana porque di que, claro, que nun primeiro momento, quen iba ao cárcere? Os homes. Entón, os homes poden metelos no cárcere. Entón, que fago? Sanciono. Alguén pon no meu monte? Tú, para viñan a falar cos propietarios, os que foran propietarios do monte veciñal, e detiñan ao mellor algún acusado de incendiario. Ao momento deixaban no libre, pero detiñan. Entón, que fixeron? Mandaban aos vellos, as mulleres e aos nenos. É dicir, os vellos porque eran vellos. Home, é que é vello, non vamos deter a un maior, non sabe o que fai. Unha muller, que se pode esperar das mulleres? A razonamento franquista, 100%, e os nenos non sabem o que fan. Os nenos e os vellos non sabem o que fan. E os tampouco, entón, nada, mandaban as mulleres, os nenos e os vellos. Todo isto lévanos a que a actividade incendiaria pasa de ser ese instrumento de traballo, un instrumento de rebelión, e queda no imaginario colectivo como unha forma de rebelión
oscura, pasiva, pero moi eficaz contra o réxime. Por qué? Porque moitas das plantacións que puxeron na época non prosperaron. Primeiro porque se equivocaron ao poñelas. Equivócome, non? Equivocaron ao poñelas, escollendo especie, escollendo lugar, etc. Pero tamén porque algunhas delas simplemente non prosperaron, porque ano sí, ano tamén, ardían. Entón había que replantar. O piñeiro non rebrota, non é como o eucalipto. Vale, todo isto é o caldo de cultivo co que chegamos aos anos 70, aos anos 1970, cando o franquismo se dá conta de que isto é un problema. Entón empezan a devolver os montes aos veciños, pero non dunha maneira pacífica tampouco, porque claro, como se apropiaron deles nun momento no que non fixeron deslindes, non lle explicaron a ninguén canto de onde chegaba e onde non chegaba. Había enclavados no medio, xa, superficies de xente que tiñan propiedades no medio do monte veciñal ou se fixeran con un cacho porque se apropiaran dele. E cando se devolveu ese monte veciñal, o que foi é unha fonte de conflitos. É dicir, a devolución do monte veciñal á veciñanza convertiuse noutro problema. E entonces, o lume que hasta os anos 70 fora un instrumento de rebelión e foi moi eficaz en algúns casos, convertiuse nun instrumento de conflito entre os vecinos. O sea, de poño lume porque non estou de acordo, porque me devolviches mal a superficie, porque a superficie tumba, a superficie dalle. Ao final, pasamos de un elemento que é sociolóxicamente un problema a convertilo un problema político contra o réxime a convertilo nun problema político entre os vecinos, un elemento de enfrontamento. E con eso fomos evoluindo. No ano 1979 documentase máis ou menos a finalización do sistema agrario tradicional. Por qué? Bueno, a finalización do sistema agrario tradicional ten moitas vertientes, pero máis ou menos a partir do desarrollismo franquista dos anos 60 hai unha migración masiva, unha traslación masiva de poboación do rural ao urbano. Medra nas cidades, primeiro en Europa, en América Latina primeiro, logo en Europa, e finalmente Madrid, Barcelona, Bilbao, Valencia. A xente marcha a esas zonas, os polos productivos industriais e económicos, e logo tamén engrosa as partes como a faixa atlántica galega. Vigo, Coruña, Compostela, vale? E vamos desplazando esa poboación que ocupaba as zonas rurais. Pensade que nos anos 40 casi o 90% da poboación galega estaba no rural e nos anos actuais temos menos dun 10%, é dicir, pensade a traslación enorme que temos de poboación dun lado para o outro. Entón, todo isto produce que teñamos un territorio que formaba parte dun sistema que estaba moi integrado, que formaba un todo continuo, no que todo o mundo traballaba, no que todo o mundo dispoñía do seu día a día a ser nada. Nada no sentido de traballamos que houve unha traslación das explotacións agrarias convertirnos en explotacións maiormente leiteiras ou cárnicas, que foi a gran aposta galega, sobre todo o leite, nos anos 80 e 90, e, por outro lado, a maior parte desa poboación foi obrigada a abandonar nunha reconversión estructural que foi, a partir da entrada, sobre todo, na Comunidade Económica Europea, pero xa antes do ano 85, foise desplazando a xente do rural para o urbano e quedándose aquelas poucas explotacións que cada vez eran máis grandes e ao mesmo tempo cada vez había menos xente. Pero houve un problema, e é que, por un lado, medraban as explotacións en número de efectivos, o volumen de traballo ano por ocupado medrou en Galicia nun 300%, pero a propiedade non pasou as explotacións que quedaban en funcionamento. O sea, pasaban as vacas, pero non pasaban as parcelas. O cual, temos que probablemente, durante os anos 80 e 90, deixásemos en abandono casi un 30% da superficie agraria útil, que é aquela que tiñan as explotacións que estaban en funcionamento e que non se lles pasou, non se traslocou a nova realidade. Isto que fixo? Xunto coa superficie veciñal que estaba en abandono, con esta outra, aumentou, e o aleiramento do rural aumentou as zonas despoboadas e as zonas abandonadas dunha maneira exponencial. Cambia de diapositiva, por favor.
Ese cambio no modo de produción, ese cambio levou aparellado un cambio na estrutura de propiedade. Houve concentracións parcelarias, pero as concentracións parcelarias non absorberon a totalidade do terreno que quedou libre. E ao mesmo tempo, a especialización agraria fíxose zonado. É dicir, temos a Terra Cha, que é moi especialista, temos Odeza, temos Mazarico, Santa Comba, Xallas, ou temos Melide e Arzúa, que son moi especialistas en produción de leiteira, pero hai grandes zonas en Ourense que están abandonadas. E no interior e no oriente de Lugo tamén. E ao mesmo tempo levou a cabo outro tema, e foi o abandono territorial das zonas urbanas. Despois poñerei unha imaxe que ilustra isto, pero o urbanismo da faixa atlántica levou aparellado que o desplazamento da poboación a actividades non agrarias provocou o abandono das terras agrarias, construíronse novas casas, como Razo é un exemplo moi claro, Porriño, Mos, podemos ver toda esa faixa, trasladouse a xente a vivir en casas incluso no rural, pero as terras que estaban sendo aproveitadas non se deixaron de aproveitar. Entón, que se fixo con elas? Ou se abandonaron, ou se plantaron de eucalipto. Por qué? Ou de piñeiro, vaya, pero sobre todo de eucalipto. Por qué? Porque o eucalipto é a silvicultura de abandono. Eu poño o eucalipto aí e medra. Entón, que fixen? Todas as parcelas que antes eran agrarias, convertinas en parcelas forestais. En parcelas forestais plantadas de eucalipto, medrando con eucalipto, a leche boa. Que provocou todo isto? Un caos. Un caos desde ese punto de vista. O último mapa que publicou o Laboratorio de Estudos do Territorio da Universidade de Santiago explica claramente esta dinámica. Non o encontrei para poñerlo aquí na diapositiva, pero non hai ningún problema, porque además de ter eu colgado na miña rede algún deles, pero senón tamén fai o que chegar. Ese caos territorial xunto co urbanismo exacerbado e mal planificado ou directamente non planificado provocou o que lle chamamos superficie de interfaz, que é as casas metense no monte e o monte metense nas casas. Que temos aí? Un caldo de cultivo perfecto para se generar situacións de risco. A iso chamamos de interfaz porque precisamente é superficie abandonada ou plantada masivamente con especies de crecemento rápido, casas ao lado, instalacións urbanas ao lado, instalacións industriais ao lado, pirotecnias. En Teo reventou unha pirotecnia ao lado dun monte. A ver, pirotecnias, industrias, gasolineiras, ao lado do monte, cos eucaliptos a 1 metro do límite. Entón, e con unhas toxeiras de 2 metros de altura. Por outro lado, temos unha política legislativa que en ningún momento se fixo facer cargo das estruturas fluviais, das estruturas de propiedade. Xa se arreglaron. Aquí a Xunta de Galicia e o Estado fixeron o catastro, sí. Donde hai concentración parcelaria? Pois ben, teño as fincas registradas. Pero donde non hai esa abandono de propiedade? Bueno, como me dixo a mí unha vez o director xeral de Montes, o extinto director xeral de Montes, Tomás Fernández Couto, díxome: es que sois demasiado intervencionistas, hombre, pero la gente sabe bien lo que hace. Pues, muy bien. Pero algo de interés por parte da administración debería haber. Es que los rojos siempre estáis en la misma. Isto fixo que a política legislativa existe, pero non se aplica. Non hai unha política legislativa eficaz, non porque non haxa lei. Lei hai, pero igual. Sacan un pladiga, sacan cada ano pladiga porque están obrigados a sacarlo, apróbalo, e o propio pladiga di cousas, o pladiga é o Plan de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, sácase cada ano por maio, e ves cousas que este ano a Conselleira de Medio Ambiente e a Conselleira de Medio Rural estaban dicindo que es que non se pode hacer, pero señora, que ten usted escrito no seu pladiga. A ver, se está usted contradicindo, señora, mire, es que non pode ser que tengamos un territorio tan non sei que e os árboles están cerca das casas. Pero mire, é que vostede ten aí un desiderato no capítulo 17 que dice: teño que intervir aquí. Non é que o digamos os roxos que queremos intervir no territorio, é que os seus técnicos dicenlle que ten que facelo. E ademais ten leis para facelo. Pero non fan. Cambio de adiante, por favor. Ao mesmo tempo,
chegamos á actualidade. E todo o anterior, caos territorial, políticas legislativas ineficaces, caos urbanístico, interfaces, abandono, xúntase con un contexto de troco no clima evidente, temos máis graus, temos máis horas de sol, temos máis sequía e temos episodios de chuvia moito máis intensos na primavera que provocan que o lugar onde máis crece a biomasa de Europa, aquí, estea desbordado de vegetación. Es que hai vegetación, claro que sí, hombre. Estamos no lugar verde de Europa, a Eurorregión, Galicia, Norte de Portugal e Cacho de Asturias, somos o sitio onde máis medra a biomasa de Europa. Señores, es que non é unha sorpresa, isto xa se sabe desde hai 50 anos. Xeneran unha cantidade de biomasa combustible enorme, enorme. Unha biomasa combustible que chega ao verán nas zonas de clima mediterráneo, que son, sobre todo, o sur de Ourense, o sur de Lugo e toda a provincia de Ourense, o cacho de Pontevedra e un cachiño da Coruña, nunha esquiniña xusto ali onde bate con Pontevedra, que fai que isto se convirta nun papel acento, nunha tela. E ao mesmo tempo temos unha dotación de prevención incoherente co tipo de territorio que temos, porque temos sistemas de prevención e defensa contra os incendios que non están asentados no tipo de territorio. Non seguimos co mismo sistema de planificación dos anos 80 con un territorio que estamos no ano 2020. Eso sí, cada ano gastamos un pouco máis. Pero o sistema sigue sendo exactamente o mesmo. Eu traballei hai 17 anos no sistema de extinción e sigue exactamente igual. Exactamente igual. E ademais temos especies pirófitas como o eucalipto sobre todo, pero tamén os piñeiros, algúns tipos de piñeiros en algunhas zonas, que están producindo unha biomasa combustible enorme. Ademais, sin atención, sin cuidados, sin ninguén que mire por ela, sin faixas de xestión, sin apartarse das cascas, sin apartarse das estradas, sin apartarse das zonas agrícolas, xunto con superficies abandonadas onde hai mato, que antes, dado o sistema de agrario tradicional, que estaba nunha especie de mosaico, había certas discontinuidades, ou está en abandono, é un continuo. Hai materia vegetal combustible en kilómetros. Mirade, vou vos contar unha anécdota que eu viví. Eu son enxeñeiro, eu antes de ser profe do ensino público, era perito de medir leiras. Como dicían os vellos, un perito. Pois eu era un deses. E fun a Ourense, ao Concello da Pola e ao Concello de Celanova a facer traballos. Recordo que estaba medindo un monte para facer unha instalación de abellas para mel e había que desbrozar. E había primeiro que localizar os matos. Bueno, foi imposible. Os tochos pasábanme como un metro por riba da cabeza. Os tochos, as xestas, estaban así, un metro por riba da miña cabeza. O GPS perdíame cobertura porque non había cobertura, porque resulta que as plantas non lle deixaban a antena do GPS coller sinal. O sea, hasta aí. Bueno, pues eu estaba medindo unha finca no Concello da Bola, medindo unha finca, e entón díxome o paisano, por ali, e agarro o meu GPS, que é unha vara que ten 2,5 metros de alto, con unha antena e tal daquela, e leva un aparatiño así con unha pantalla, parece un teléfono móvil pero grande, e entón se o alabo, me meto a perna e ¡bum! E según me metín, o sea, chegou unha maleza, enterrei a perna hasta aquí. Hasta aquí. Por qué? Porque iso leva 50 anos. Medra, morre, medra, morre, medra, morre, medra, morre, morre, morre. E todo iso engorda unha materia que se é húmido non hai problema. Pero o problema é que teñamos un verán como este ano. De repente aí, que tes? Un depósito de combustible, señores. Un depósito de combustible. Entón, eso de que non podíamos predicir, home, a ver, teñen satélites, que xa non o dimos satélites. Non é que teña que ir ao territorio como a mí, que son un matado e irme a meter ali. É que xa tes un satélite que mide o desde o aire. Entón, temos, por un lado, esa enorme cantidad de biomasa nas zonas abandonadas e, ademais, superficies descontroladas de especies pirófitas por todas partes. Houve unha moratoria no ano 2021. Non, No 21, para a plantación de eucalipto, non sei se foi no 20 ou no 21, e foi o ano no que se acabaron os eucaliptos nos viveiros. Ese ano acabaronse meus pais, que tamén teñen eucaliptos, son na Mariña de Lugo, resulta que iban a plantar, coller unhas bandexiñas para poñer ali nun monte que tiñan para replantar, e non puderon, porque resulta que se acabaran nos viveiros.
Andábamos roubando os eucaliptos uns aos outros porque non había eucaliptos suficientes. O ano da moratoria. O ano da moratoria. E aí chegamos a un punto claro. Este ano, a ver, eu público, son concelleiro de Menegán no meu concello. Pero vou ser incluso crítico co meu propio partido e cos meus propios compañeros. O meu partido di e fala incompetencia. E eu puxenlle un interrogante. Incompetencia ou planificación? Intención máis que planificación. Porque a desplanificación tamén é unha intención. Ollo, entón, incompetencia. Ou simplemente deixarez a man tenta, porque unha vez que teña a superficie abandonada, xa chegarei eu cas miñas máquinas e recollo todo e meto onde quero e entrego a superficie que a mí me dá a gana. Como fixeron hai 50 ou 60 anos, E despois, unha planificación territorial absolutamente inexistente e a que hai ineficaz. Absolutamente ineficaz. Cámbiame a non sei se o vedes, isto é unha interfaz. Mirad, isto é a aldea de Boguillón en Quiroga, o 20 de agosto deste ano. Estaba falando contigo. Cheguei e me encontrei isto. Estaba ardendo aí do monte aquí, Non está aquí, hai outra foto, teño outra foto na que está ardendo, pero me interesaba máis o interfaz. Fixaros, os Monte de Piñeiros está prácticamente metido na casa. Prácticamente. As casas teñen xente, non todas. Hai moitas casas con xente e moitas casas sen xente. Pero están metidas no monte. Aquí temos unha zona queimada e aquí temos as únicas especies que o resisten. As especies tipo carballo, a bidueira, todo o que son especies autóctonas, frondosas autóctonas, de ribeira, algunhas delas, etc. Porque por aquí vai un regato. Aí está resistindo. Pero onde había piñeiros e tal, aí non queda nada. O lume este ano non deixou nada. E cando digo nada, é nada. Nada. Entón, vedes que temos o lume prácticamente encima das casas. E está ardido todo, desde aquí á serra. Na superficie agraria tradicional, as casas estaban aquí, no medio da ladeira. Aquí había, como mellor, unha fila de árboles que se utilizaban para a construcción, pero nunca estaban tan espesos como estes. Arriba estaba o pasto, que era o mato onde se botaba o animal e onde se cavaba a roza, e abaixo estaban as terras de labor e os prados. Eso era o sistema agrario tradicional e o que daba lugar ao noso sistema máis común. Que, por certo, tuvo que vir un francés, Abel Bouillet, a contármolo porque aquí non se lle ocurrirá a ninguén e o tío dice, pero como estades desfacéndovos disto que é único en Europa? Señores, eso foi a súa tese de doutoramento e aquí non se publicou en galego hasta o ano 1995. Por certo, está agotado e a Xunta non quere republicar. Por certo, o seu estudio sobre un pequeno complexo agrario tradicional. É unha maravilla ese libro, se tedes oportunidade de verlo. Pásame a diante, por favor. Bien. O mosaico. Isto é Portonovo e isto é Sanxenxo. No ano 2020. E isto é Portonovo e Sanxenxo no ano 1956, no voo dos americanos. Fixaros, terras de labor, as praias evidentemente están aí porque aí non se labraba. Habería que discutir iso, pero bueno, tá? Vedes que, fixadevos que o areal, mirade onde chega o areal de Portonovo e mirade hoxe o recheo. Fixadevos o areal de Portonovo, que ten unha zona intermareal que chega aí arriba, e fixadevos que hai casas para lá, o sea, aquí arriba están as casas, e hai agras, leiras e camiños que as comunican. Vale? Agora, temos as agras con piscinas e casas, abandonadas e algunhas reforestadas. Fixadevos que temos árbores que normalmente son eucaliptos ou piñeiros, están pegados ás casas. Incluso, ou mesmo, desde que a Xunta de Galicia sacase unha norma, primeiro o bipartito no ano 2007 e despois a actual Xunta de Galicia no 2012, que lles dicía claramente que isto non podía estar. No 2012, hai 13 anos,
Pois isto é o noso actual modelo territorial na faixa atlántica. Isto é Sanxenxo e Portonovo, pero se miráramos Mos, Porriño, Vigo, Pontevedra, etc. Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro, podíamos seguir. Vale? Ou se miramos aquí Ares, Ferrol, pásame a diante, por favor. E este é un caso que relata un pouco o que quero ilustrar. Mira, isto é unha das aldeas Cardeo este ano. Aquí fixo o directo Televisión Española, o telediario que presentou Pepa Bueno á volta das vacacións en San Vicenzo de Leira. Isto é San Vicenzo de Leira. San Vicenzo de Leira, actualmente, bueno, agora actualmente xa non está así que está todo queimado, pero San Vicenzo de Leira e San Vicenzo de Leira en 1956. Que apreciamos así? Vemos alguna diferencia? Aparte de estar en branco e negra unha e outra en cor. En coros, árbores, unha canteira, básicamente. Terras de labor, aquí non están, vale? Mosaico, aquí non hai, está todo abandonado, etc. Por que traigo San Vicenzo de Leira? Traigo San Vicenzo de Leira non pola espectacularidade de que foi a aldea, unha das aldeas que ardeu completa. Esta aldea ardeu polos 4 costados. Só quedaron en pé 6 casas, bueno, en pé quedaron máis, pero hai 6 casas que non lles afectou o lume e o resto están todas, de unha maneira ou outra, afectadas. Por qué? Porque o lume viña, isto fai así, unha vacía, e o lume viña daqui, para arriba. E viña facendo isto. Isto é San Vicenzo de Leira, unha parte, e está a iglesia, e aquí está outra aldea de San Vicenzo. O que pasa é que San Vicenzo, en concreto, esta foi a que máis ardeu. O lume viña daqui, porque baixou a ladeira do monte que está enfrente, e sube por aquí arriba, isto sube así, e fai unha vagoada, así, neste sentido. Vale. É moi curioso. Esta é a estrada que ven desde Vilamartín de Valdeorras. Esta estrada é unha estrada de 2 carrís que ven desde Vilamartín. Ten 6 km hasta o centro de Vilamartín. Esta estrada é a mesma que viña hasta aquí nos anos 50. Daquele era un camiño. Hoxe é unha estrada de 2 carrís. Pero hai un problema. Donde para a estrada? Mas ben, a quen dá servizo a estrada? Dá a volta aquí e baixa aí. San Vicenzo de Leira, en teoría, ten por aquí un camiño. Non é verdade. Aquí hai unha canteira que é ilegal, por certo, foi ilegal no seu momento e está sempre regularizada. Isto é unha das naves da canteira. E aquí, esta parte de aquí, pola actividade da canteira, estáse derrubando. De forma que é un noiro que está derrubándose completamente. Este camiño, que era o tradicional, que viña por aquí, está pechado porque isto se derruba e se ven frío. Problema. Este ano, o lume viña para baixo e a salida da aldea é este camiño de aquí. Este camiño de aquí, para salir da aldea, non falta recorrer 6 km extra e ademais meterse na boca do lobo. Metíaste no lume, literalmente. O sea, para salir da aldea tiñes que ir con todo o lume. Tiñes que ir meterte no lume, porque o lume viña aquí e a aldea salese por aquí. O sea, o lume a puxa por aquí e tu sales para baixo. Estupendo. Que podía salir mal. Porque por aquí non poden pasar, porque os veciños non teñen autorizado pasar por este camiño. Por fin, se pos unha o Concello deixou, a Diputación autorizou a facer unha pistiña para pasar un Land Rover. E gracias a que les habilitou esta pista, libraronse, senón morirían queimados. Pensade que esta aldea ardeu en menos de 6 horas. Temos unha taxa de queima de aquel día de 1.700 hectáreas ardidas nunha hora. Nunha hora. Neste incendio. Datos oficiais, non me invento nada. Estamos contando os datos que deu a propia Xunta de Galicia. E esta é a canteira. Fixademos a diferencia entre 1956 e 2020. Pásame allá. O que vades ver agora, que tiña que pasar? Pois, basicamente, por qué? E aí onde quería chegar, por qué e que pasou este ano? Pois este ano pasou que non tivemos en conta o crecimento da biomasa. Desprezamos completamente as advertencias que varios equipos do CSIC, das universidades galegas, das universidades de fora, de Europa, lle dixeron ao goberno galego, oi, cambia o modelo de gestión forestal, vigila as distancias, vigila as repoblacións, ten cuidado com as especies de crecemento rápido.
ten cuidado coa biomasa que tes no monte. Eso é unha advertencia que chega cada ano aos despachos de San Caetano. Non o dicimos catro rojos que andamos por aí que lo único que nos interesa é controlar o todo. Non. Isto chega todos os anos, varias veces, aos despachos de San Caetano. Evidentemente, aparellado a isto, había unha enorme soberbia política. Non se pode predecir. Es que eu escoitaba... a mí foi moita gracia escoitar os telediarios madrileños, porque os telediarios madrileños falan de Mazón, non? Falaban de Mazón, e seguían dicindo que claro, que é un soberbio, porque tal, porque non sei que, porque non escucha. E logo aquí, cando temos incendios forestais, non nos pasa. Sí, o que pasa é que iso estamos afeitos. Pero non temos soberbia política todos os anos cada que hai un lume. Que di a Xunta cando hai un lume forestal en Galicia? Os incendiarios, os terroristas. Hai unha brigada especial de defensa contra incendios que teña terroristas identificados. Hai unha trama, existiu. Alguén en algún momento vistes algunha nova na que, fora dunha nova máis ou menos oportuna nun momento determinado, houve algunha detención dunha banda terrorista organizada? Non, nunca, jamás. Por qué? Porque non a hai. Que hai? Soberbia. Soberbia e maquíllase con xestión. Por qué? Porque pasamos de 180 millóns de euros de extinción de incendios no ano 2019, ou, perdón, 2021, a 200 millóns de euros este ano. Para facer o qué? Exactamente o mesmo plan. Eso sí, máis medios. Bueno, din que temos máis medios, pero temos menos xente nas brigadas. Temos un pladiga que nos advirte constantemente de todas estas cousas. Un plan que é o Plan de Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia que publica a Xunta de Galicia cada ano. Que lle di todo isto, non estou inventando nada. Dilles todo isto. E que fai a Xunta? A ver se non marca, espera. Santa Rita, que lle todo. E ao mesmo tempo temos unha perigosa tendencia na propia Xunta de Galicia de negacionismo climático. E temos, sí que a temos. Hai unha parte da Consellería de Medio Ambiente que non creen para nada nas advertencias que lles damos sobre o cambio climático e sobre a influencia e o aumento de horas de sol, de períodos de seca, etc. Por outro lado, tivemos unhas condicións climáticas ideais este ano. Por qué? Tivemos un verano quente, seco, sobre todo no sur, con poucas precipitacións, e unha primavera excepcionalmente chuviosa, que fixo que, boom, de repente, o depósito de combustible encheuse. Ademais, insistimos constantemente no mesmo modelo. E primamos constantemente a extinción. Todos os anos temos o mesmo plan encima da mesa. Porque o pladiga di unha cousa, pero o que planifica a Xunta é outra cousa. A Xunta colle o pladiga e dice moi ben, o de defensa contra incendios é defensa contra os incendios. O a parte de planificación de prevención, de feito, nin un 20% lle dedica, do pladiga. Cámbiame a diapo, por favor. Isto é San Vicenzo de Leiro. É un vídeo de Google, vedes aí San Vicenzo, a estrada que sae de San Vicenzo, porque adiante para o vídeo un momento, por favor. Por lo de atrás. Vamos ver, a ver si non sei se cabra espaciadora, non. Se non é igual. Non che vai parar. Mira, se lle das aquí, por lo atrás, é igual. Vamos a ver, é igual, ensino o de paso que vai máis rápido que outro. Mirad, esta é a canteira, isto é San Vicenzo de Leira, esta é a estrada que sae de, e esta é a estrada que vos digo. Por aquí hai 800 metros, a estrada de Dous Carrís que comunica con Vilamartín. Por este lado hai 6 kilómetros. E ademais te metes no lume, miradnos onde viña o lume. Todo isto está ardido e viña a lume hacia arriba. E arriba, pasou. Entonces, nada, para que vos fagades unha idea, non me cambies, espera un segundo. Esta é a estrada que ven de Vilamartín, e isto é para ilustrar como traballa a administración pública. Fixadevos a quen lle dá servicio a estrada. Donde siguen os Dous Carrís? Aquí para baixo. De feito, eu este ano estaba facendo fotos a San Vicenzo desde este camiño, chegaron unhas señoras, non me deixaron, eu estaba con o meu dron intentando sobrevoar San Vicenzo, e chegaron unhas señoras que estaban tan desesperadas, tiñan tanta gana de contalo, o que pasara ali, porque claro, foron 6 horas horribles, atroces.
Entonces, tiñan tanta ganas de contalo que non me deixaron gravar todo o que quixera. Pero o certo é que foron elas que me contaron toda a historia do camiño, etc. Así que o comido polo seu vídeo e a verdade que yo agradezo un montón porque depois me levaron a outra aldea que temos aí. Ben, pois esta é a estrada que sae dai e fixadamos en conta que ten que dar e nacimos 3 no lume. Este é moi ilustrativo porque ademais podemos facer calquera de nós. Podedes escoller o Google e botarlle buscar San Vicenzo de Leira e vedelo. Supoño que dentro de nada, bueno, creo que Google non actualiza con superficies queimadas. Pero é igual, temos Copérnicos, non pasa. Pásame diálogo, por favor. Bien, este non é vídeo, isto é foto. Mirad, esta é foto de dron. Pode por atrás? Gracias. Esta foto de dron. Isto é Cernedo. Está a 4 km de San Vicenzo por un monte. En estrada son uns 11. É unha das últimas aldeas do concello de Lamartín de Valderas. As casas no núcleo tradicional e o lume rodeunas por completo, pero por completo. Aquí arderon esta primeira liña por aquí, ou alguna queima por aquí de almacéns, e aquí, por sorte, porque non nos defendeu ninguén, por sorte de que tiñan algunhas agras aí e tal, fixados o seco que está, Isto é o 20 de agosto. E isto ardeu, é que este incendio declarouse o día 15, e o día 20 xa fumeaba, pero xa ardera todo. É que eu traballei nun dispositivo de incendios e eu podo vos dicir que eu nunca vi na miña vida nada igual. Nunca. É dicir, o que eu vi neste ano pasa calquera previsión, calquera idea preconcebida que pudese levar na cabeza. E eu traballei no lume, pero é que eu nunca vi nada igual. É dicir, hai zonas onde o lume chegou a penetrar 25 centímetros de profundidade. Está o chan ardido hasta 25 centímetros de profundidade, medino eu. Hai zonas onde o lume estaba ardendo incluso semanas despois porque quedaba por debaixo. E non queda nada, nada, nada. Cando digo nada é un mar de cinza. Pásame a dieta. Vale, para intentar explicar isto hai que recurrir a moitas cousas. Fixaros, isto é o mapa de densidade de poboación de Galicia no ano 1981 e no ano 2020. Que notamos aí? Hai un desplazamento claramente da poboación cara a faixa atlántica, non? É dicir, o escasamente 30% do territorio ocupa casi o 90% da poboación. E esta zona quedou moi abandonada en todos os sentidos. Leva aparellado o abandono físico, o abandono político, o abandono económico. Porque o problema non é ter pouca xente nas aldeas. O problema é que teño pouca xente nas aldeas e isto se traduce que me faltan servizos, faltan escolas, faltan médicos, faltan estradas, non teño boa comunicación de internet, etc. E non se inviste. Gastamos 450 millóns de euros na cidade da cultura e somos incapaces de gastar 80 millóns de euros en dotarnos dunha boa rede 4G e 5G nas aldeas. Pasan a diapo. Ides ver a zona queimada. Isto é a zona queimada de 2025. Como vedes, o 10%, máis do 10% da provincia de Ourense está ardida. Esta foto é a superficie cotexada de Copérnicos. A superficie cotexada de Copérnicos, os berros corrixidos de Copérnicos. Ao principio a xunta desacredita, por qué? Veredes, traballar con Copérnicos, eu teño que enfrontar a esta historia moitas veces. Ten erro. A cuadrícula mínima son 875 metros. Ou 775, non lembro moi ben. Entón, cal é o problema? Que un píxel da cámara de Copérnicos colle uns 875 metros, non chega ben ao kilómetro. E aí hai un erro. Aí hai un pouco de erro. Pero non obstante, esta foto é corrixida da Antonte, baixei a Antonte do Copérnico, pedinha eu ao Sistema de Información da Unión Europea, mandaron, e o dato son 123.370 hectáreas. A maioría delas, aquí non se ve, pero na provincia de Ourense que son o 90%.
aproximadamente. Para que vos fagades unha idea, a Xunta acaba de recoñecer Antón, en sede parlamentaria, que foron 119.000 hectáreas as agrícolas. O cal, vedes que moito desacreditar Copérnicus, pero... Vale, cámbiame a diálogo, por favor. 120.000 hectáreas queimadas, sexan 23.000, sexan 119.000, isto é o que hai. Cámbiame a diálogo. E esta é a superposición do mapa que víamos antes de densidade de poboación coas zonas queimadas. Eu non digo, se estuvera aquí a nosa amiga Iria, diríamos que correlación non implica causalidade, pero, non obstante, é rechamante. E é máis rechamante algún mapa que vos vou ensinar máis adiante, pero que é importante ver que, fixadevos que isto é Monterrey, a comarca de Monterrey, isto é Valdeorras, e fixadevos que está rodeada de Valdeorras, chega a meterse nun anaco de Folgoso do Caudel, e isto é o lume que veu desde Zamora. E por aquí tedes as zonas queimadas. Hai algunha cousiña máis, aquí foi no Ribeiro, en Quiroga, perdón, en Sober, e aquí non está, pero, bueno, sí, está o de Toques e Melide, non, está o da Volada, pero, bueno, está o da Mariña xa, pero mirade o puntiño do da Mariña, e mirade Ourense. Cámbiame a dedo, por favor. E agora vades ver o mapa de zonas protegidas de Galicia. E agora pasas na diapo e vades ver onde se superpoñen os lumes. Tachán. Eu non digo que, volvo outra vez, correlación non implica causalidade, pero, a ver, se ten cornos, ten un húmero con 4 tetos e dá leite, parece unha vaca. Eu non digo que o sexa, pero vamos. E máis, este ano, ao principio, eu, como docente do ensino público de agrarias, teño que falar do territorio ás veces. Este ano, ao principio de curso, falei con unha compañera da CIGA que me dixo: estamos traballando nunha unidade didáctica para informar aos rapaces sobre o tema territorial e os lumes. Esta compañeira foi a Folgoso do Caudel hai 3 anos a informarse de como se facían as actividades tradicionais e tal. E, tomando unha caña nunha das poucas tabernas que hai por ali, se vades por Folgoso Pérez dos Contas, nunha outra taberna, sempre pasa o mismo. Falando con un cazador, que non sabía que era cazador, dixo: mira, vou te dicir unha cousa. Isto non é demais porque nós non queremos. Un cazador. Porque os cazadores son os principais interesados en que estas áreas se vexan reducidas. Non lles gustan as áreas protegidas porque non podo escopetear como quero. Non podo pegar tiros ao que quero. E teño que respetar os períodos de caza, teño que... E ademais, as zonas protegidas levan aparellado de que non podo plantar o que me dá a gana. Non podo facer o que me dá a gana no territorio. E hai moitos alcaldes que basean as súas campañas en facilitarle ao personal. Fai o que tens que facer. E non temos a progresión dos últimos 18, que a vamos ver agora, pero non teño situado no mapa por distritos, pero poderíamos ver que se isto é o ano 2025, isto é o ano 2022, isto é o ano 2013, etcétera, etcétera, etcétera. Sígueme a ver, por favor. 123.000 hectáreas queimadas, o 90% da provincia de Ourense, zonas protegidas ardidas ou amenazadas moi gravemente, o Peixal de Casaio, as zonas protegidas da Pena Trevinca, etc. As sobreirais cerca do lume de Tabolada, o sobreiral, como se chama, o de... Está... Baldaio, Baldago, non me acordo como se chama. Hai un sobreiral... Non sei, non. Sí, lumes de enorme virulencia, porque o problema é que tiñamos lapas de 25 metros de altura, co cual ningunha persoa no seu sano xuizo dentro do dispositivo de extinción con unha mangueira se vai a chegar aí, a mapa. Nin dispositivo aéreo, ni 8 cuartos, aí no vale, é dicir, con un lume de 25 metros de altura, que ten 800 grados a 15 metros, a ver quen o guapo se chega. Eu non me chego.
Lumes que se convirten en imparables, porque todo ese material combustible, sin discontinuidade ninguna, con ventos dominantes de nordés e con, ademais, cantidades enormes de suministro de calor constante que xeneran o seu propio clima, por eso se chaman incendios de quinta e sexta xeración, para que xeneran o seu propio clima, crean incendios de 20 e 30.000 hectáreas, e máis que houbera. Porque pasaron 5 días apagando nel, pero xa vos digo, intensidades que chegaron a queimar 1.700 hectáreas hora e intensidade de lume durante os primeiros días dos incendios de 1.000 hectáreas diarias en cada un dos incendios. Tremendo, tremendo. Puntuales de 1.000 durante 11 horas consecutivas no incendio de Valdebrás. Durante 11 horas arderon 1.000 hectáreas hora. Hora. Pasa, por favor. Entre 9.000 e 12.000 euros cóstanos o dispositivo de extinción por hectárea ardida e hora de extinción, e entre o 9 e 15 toneladas por hectárea de terreo calcinado e arruinado, que non produce e que se pode escorrer cada vez que hai chuvias, como está pasando estes días, que está o encoro de Valdebrás colmatado, casas sen xente e xente sen casas, ardidas. 200 millóns de euros de extinción de plan da propia administración pública, terreos perdidos para décadas, porque non é o mesmo lume que se utiliza como ferramenta de traballo nos anos 50, nos anos 40, nos anos 30, que os lumes desta intensidade. Porque un lume que ten 300 grados, 500 grados durante unhas horas, non é o mesmo que un lume que está ardendo 1.000 hectáreas hora durante 11 horas consecutivas. E as viñas que fixeron de cortalumes en Monterrey e en Valdebrás. E isto é, por iso quería ensinar eu a foto do principio. Pásame a diapo, por favor. Isto que vedes de fondo é precisamente, volve atrás un momento, isto que vedes de fondo é o terreno que hai previamente a unha viña. Non se ve ben, pero bueno, é un terreno que hai previamente a unha viña e as viñas fixeron de cortalumes. É dicir, unha viña costa 6.000 pavos plantada. Costalle 3 anos dar. Eu teño un amigo, Antón, que temos un amigo aquí, temos un amigo que se lle queimou unha hectárea de viñedo que levaba 3 anos con el plantado e unha hectárea de oliveira que levaba outros 3, o cal perdeu o custo de plantar e de replantar, a primeira colleita que iba a ter este ano e 3 anos de plantas ardidas de oliveira. Pásenme, por favor. E isto é o número de lumes que temos de media en Galicia hasta o ano 2024, porque o ano 2025 non está actualizado. Esta é a nosa media, que non vexo o número, pero vamos, son en torno a 100, que pon aí, Ivan? 150 lumes diarios, e estas son os lugares onde hai máis sinistros e os lugares onde hai menos. Logo, desde logo, o distrito de Viana e Tribes é o máis, e despois de Zataleiro, Xinzo e creo que estado de Monforte, por aí son os que están aquí teñen máis volumen, non? Por aí son os que máis volumen teñen. Viana, Tribes, Baixo Miño, son os que máis sinistros registran nos últimos 18 anos. Cámbiame a diapo, por favor. E isto é outro dato moi chamativo. É a primeira vez que utiliza inteligencia artificial para facer a análise estadística dos datos. Eu non son contrario a utilizada, pero utilizada está moi correcta. Entón, utilicei a IA para que me fixera un estudo estadístico. E resulta que fixo unha evolución da área queimada por distritos e vemos un detalle moi curioso. Episodios catastróficos. E se viramos, porque non se ve ben, pero se viramos as liñas, corresponden aos distritos case sempre aos mesmos. Temos o ano 2017, temos o ano 2011 e temos o ano 2022, faltanos o ano 2025. Vedes que hai 5, 6 anos de media entre cada episodio catastrófico. E resulta que son case sempre os mesmos distritos. Por que? Preguntaremos. Outra vez, por relación non implica causalidade, pero a vaca ten cornos, ten bumbre, ten rabo. E aquí o que quero dicir é que arde o caurel, arden os ancares, pasan 5 ou 6 anos e volven a arder. Por que? Porque os anos anteriores non había biomasa. No momento que se volve a acumular,
por datos. O distrito de Viana, o distrito de Verín. Pásame a viaje, por favor. E aquí tedes a superficie ardida por distritos. Evidentemente, estes son os distritos da Terra de Tribes, Xinzo de Limia, Monforte, que son os máis arredores. E aquí por aquí tedes a Mariña, Ferrolterra, etc. O Barbanza, que antes era moi catastrófico, e agora, sin embargo, nos últimos anos, eu fui bombeiro no Barbanza, e nos últimos anos baixou. E vedes que, desde logo, o sur de Ourense, o sur de Lugo, son os que se levan a palo. En azul é a superficie total, en vermello a superficie arborada e en amarelo a superficie rasa. Só na Mariña, en o distrito de Ferrolterra e a Barbanza supera a superficie arborada a rasa. Cámbiame a diapo. E aquí o tedes máis desglosado. Aquí tedes a media de hectáreas ardidas por incendio forestal, que iso pasa das 6, co cal a Xunta non ten a obriga de informar. A Xunta informa a partir das 20 hectáreas. E resulta que, efectivamente, temos lumes de máis de 20 hectáreas, pero todos esos lumes de baixa intensidade, que sí son problemáticos porque se poden desbocar, non estamos informados deles. De feito, de Larouco, en principio foi un raio, ni siquiera foi provocado. Foi un raio e resulta que non se lle fixo moito caso. Xa se apagará, e aí queimou 30.000, apagouse despois de 30.000 hectáreas. É un problema o da falta de información. Cámbiame a diapo, por favor. E aquí vedes os distritos que máis e os distritos que menos arden. A Mariña, o Barbanza e Ferrolterra, os que menos, e a Terra de Tribes, Valdeorras e a Limia, os que máis. Tedes as diferentes. Estas sí que son análises da propia inteligencia artificial, que me fixo varias comparativas e alguma máis que non quero traer, porque tampouco non está aquí de acordo con datos. Prefiro que se xa máis visual. Cámbiame a diapo. Aquí vedes o porcentaxe de hectáreas segundo o tipo de vegetación, en porcentaxe vese mellor. Vedes que en azul está a superficie arborada e en vermello a superficie rasa. Que vedes as tendencias. As diferencias entre o sur de Ourense e o sur de Lugo e o resto de Galicia. Por primeira vez no ano 2017, a superficie arborada superou a superficie rasa. Cámbiame a diapo. Bueno, e un pouco por ilustrar o que estou contando, isto é San Vicenzo de Leira, a teleobxectivo, e vedes como está. Eu non sei se ve moi ben, pero eu creo que se aprecia bastante, e quedaron algunhas casas inteiras, e o resto por aquí está todo ardido, e vedes que lume para baixo, lume alrededor, lume todo o medio. A aldea, o lume pasou por enriba da aldea e continuou. Bien, bueno. Aquí vedes o que vos decía. As viñas son o cortalume. Isto é a rúa de Valdeorras, uns terreos na rúa de Valdeorras, e aquí había unha plantación de pinos que non respeta as distancias, de plantación, e as viñas, que fixeron de cortalume. Mirade hasta onde chega o queimado. Todo isto non se pode aproveitar. Cámbiame a luz. máis horror. Isto encontreino. Eu, hai, bueno, non sei como son desde sensibles, cambia a diapo, por favor. E isto parece que non é amable, ni moito menos, pero polo menos non impacta da mesma maneira. As uvas pacificadas e queimadas e as oliveiras 3/4 do mesmo. Isto a 100 metros dun lume, a 100 metros, Non sei se vale que o certifique eu como perito, porque xa non son, pero estaba a 100 metros. Fixadevos o que hai aí. Eu, cando cheguei aquele día ali, a mí houve moitas cousas que me sorprenderon. A primeira, que houve un momento onde parei o coche por primeira vez que tuve que sacar o coche dali porque ardeu tantísimo que o terreno disgregaba e o coche iba sempre pola ladeira. Tuve que dirme conta de que o coche se me estaba movendo, porque estaba tan ardido e tan seco que o terreno disgregou e iba sempre na roda, para o lado. E tuve que apartar. Outra, os paxaros estaban desorientados. O
os paxaros desorientados. Non había un silencio brutal, só os helicópteros e os avións. E os paxaros que había, chegabas ao pé deles, seguramente algún estaría cerca, e chegabas ao lado deles e non se apartaban, non marchaban, estabas ao lado deles e non podías chegar casi prácticamente andando ao lado dun paporroibo que non se apartaba, ou vi xílgaros, paporroibos, vin lavandeiras, pardais, non había mogollón deles mortos e había nos arredores das fincas estas desorientados. Cambian a vida pouco. E outra das consecuencias. Un vórtice de pó e cinza provocado polo propio clima do incendio. Un remuiño de cinza e pó nun monte queimado, xa o lume xa está máis arriba, isto é no concello de Vilamartín, e o lume pasou e xa o propio vento que provoca o clima do incendio fai que se produzan vórtices, que tamén no lume facían vórtices de lume de máis de 40 metros de altura, e nas zonas onde xa está queimado producen remuiños de cinza e pó, e este remuiño de cinza e pó, pois, fixados con a ladeira, podía ter 15 ou 20 metros de altura tranquilamente. É unha das consecuencias tamén do mesmo día. Pasa. Pero tamén temos alguna cousa que nos pode dar esperanza. Non sei se recoñecedes o lugar. Collemos a prova. Sodes moi novos. Courel. Depois de ser nesta do Courel que non... que resiste... Non é o Courel. Frío. Digo que sou de Lugo, por favor. Frío. Bueno, antes de nada, a interpretación da imaxe. Unha, ardeu a parte de Matogueira do Monte, pero resulta que as zonas onde hai humedade, regato e hai carballos e vegetación tradicional, vedes que está bastante ben. Hai zonas que están peor, incluso con carballos e todo, pero bueno, esta está bastante ben. E despois hai outra característica importante. Aquí hai cabuxas. Bastante. Entón, este terreo, incluso este que é un colmenar que estaba ardido unha parte, pero outra parte ainda se mantiña, non sei como carallos sobreviviron, a verdade. E vedes que chegou ao camiño, pero como aquí non hai vegetación alta, non hai abandono, tanto abandono, e agora va a desflipar cando vos diga o sitio que é, non ardeu. E fun ali porque Antón díxome: vai ali e mira, porque non fun aínda e quero velo. Unha pista. Sempre xonxa. Santoalla do Monte. Aquí vive Margot, a que protagonizou a película das bestas. Bueno, na que se inspirou a película das bestas. Margot é a única habitante de Santoalla do Monte. Evidentemente isto non é un modelo, para mí non é un buen modelo, pero desde logo, unha cousa boa que ten Margot é que ten cabuxas. E as cabuxas privaron que o lume chegase a Santoalla do Monte. O sea, a aldea máis abandonada de Valdeorras, a peor, foi a que se salvou. A peor aldea de Valdeorras, de Petín, que está no quinto nabo, porque eu perdíme 3 veces para chegar, levoume 2 horas aquel día, porque estaba xa a tarde, era as 8 da tarde, cando estaba facendo esta foto, está librándose do lume, porque existe un método de control do cual algunha administración ten servido de nós, por dicilo. E, sin embargo, non ardeu. O sea, a aldea máis abandonada de Petín, foi a única que se salvou. E isto quere dicir que evidentemente a vegetación influe e o uso do territorio tamén. E logo, por último, desde logo que non se pode ter unha aldea como se ten na Santoalla, non se pode. Igual que tampouco non se pode ter unha aldea como se ten na San Vicente, nin a Fernego, nin a calquera deles. É terrible chegar e ver Vilamartín de Valdeorras, unha urbe, co lume na porta dos edificios da urbe. O sea, isto, xa vos digo, que nunca vira nada igual, arderon 17 aldeas, 2 igrexas desta zona, e hai, o lume estaba na porta
do Parque de Bombeiros de Comarcal de Valdeorras, que se libraron porque había unha casa de arte. Ollo, que non é coño. Entón, a aldea máis abandonada de Valdeorras sobrevive porque fai precisamente alguna cousa das que levamos falando moito tempo. E porque, a pesar de estar moi remota, librou. Isto nos debería facer alguna reflexión. Cambia má tempo, por favor. E con isto xa non. Que facemos? Porque hai que preguntarse que facemos. Desde logo, a primeira cousa de todas é exigir o cumprimento da lei e do planeta. Desde logo. Porque además está certo, é dicir, non hai máis que empezar a poñer multas hai que poñelas, sacar as palas onde hai que levalas, o que sexa. Porque Antón decía este ano, o compañero de Valdeorras decía este ano, mira, eu son moi comprensivo con todo o mundo. Que si son vellos, que si tal, pero isto é o capitalismo. E se tes unha finca e a tes xa de merda e me queimas a mí na miña terra, pois mira, tío, paga e que xa limpio. Porque o que non pode ser é que eu teña que paparme o lumen e facerme as miñas viñas de cortalumes para que non arraxen nas súas casas. Isto non pode pasar. Porque estaba moi queimado, non lógica. Porque ten 80.000 pavos invertidos ali. E iso non pode ser. Hai que facer unha planificación estratégica do monte, porque isto é un problema complexo. E, polo tanto, necesitamos unha planificación a 50 anos. Xa non digo a 50, pero 25 polo menos. Temos un enxeñeiro de montes, non o pode comentar. E, desde logo, hai que facer plans de mellora e atención ás zonas sensibles. Eu estive no Cabrel hai 3 anos, xusto antes de carreira, no mes de maio. E a mí preguntábame desde praza, que facemos para evitar os lumes? E non arder, isto é un ano. E digo, desde logo, que non se pode facer é darles os cartos como se les debe. Nin se crear xeoparques e demais da maneira que se fan. Porque chegamos ali, soltamos o talonario, vai que des. Non. Xestionar o territorio, sobre todo as zonas sensibles, non se fai eso. Faise colocándose no territorio, acompañando a xente, dotándose de plans de mellora de traballo, facer plans en serio, tendo os enxeñeros da administración colocados ao lado da xente e os veterinarios e a todos, e dándoles alternativas de traballo e de ganancia. Porque se queremos, porque este territorio, todo o mundo consideramos o noso territorio, verdade? É o noso pulmón. O Cabrel, Trinca, Valdeorras, é o noso territorio, Verín. Por qué? Nos dá o viño e nos permite ir pasear. Se queremos ir pasear, o mellor temos que invertir. Entón, o mellor a Xunta non só ten que coller cartos, senón que ten que facer plans para estar ali ao lado desa xente, para que esa xente que coida o territorio non abandone o territorio e non o deixe plantar de calquera maneira. Desde logo, hai que facer polígonos de xestión e establecimento de áreas de protección agraria e ambiental e mellorar os servizos ao rural. Eu non podo vivir no rural se non teño internet. Eu non podo vivir no rural se non teño médicos, se non teño escola para os meus nenos. Desde logo, hai que facer partidas concretas para a recuperación de algunhas terras, sobre todo aquelas que poden constituir un activo importante na produción agraria e alimentaria de Galicia. E, desde logo, hai que dotarse de plans de ordenación territorial e urbanísticos que teñen en conta o rural. Prohibir sistemática e fehacientemente os cultivos pirófitos de ciclo curto de rendimentos a curto plazo. E agora eu son propietario de eucaliptos, pero hai que facelo, xa. O sea, hai que prohibir, cortar, porque vivimos, o sea, cantas hectáreas de eucalipto temos ahora mismo, no último inventario? 890.000, pode ser? Pero sei que se ampliou, que cada inventario novo vai crecendo, a pesar de que se di que non se fai. E a pesar de que teñen unha recomendación da propia Unión Europea, non o fai. Hai que prohibilo ya. E eu son propietario de eucaliptos, pero tenémonos que joder. É dicir, haberá que ir empezando a dotarse de alternativas. Desde logo, o bipartito tiña que foi unha das primeiras normas que derogou as unidades de xestión forestal. Feijóo foi o primeiro que derogou. Por qué? Porque se puña volver a que os propietarios gestionasen o seu monte co acompañamento da administración. Iso non pode ser. E, desde logo, a prohibición de empresas puximineiras e extractivas, todo o mundo sabemos a que nos referimos, non? Non queremos altris, pero tampouco non queremos minas de todo, sobre todo porque eu son partidario de que haxa industria en Galicia. Eu son partidario dela,
desde un punto de vista racional e tal. Pero o que non pode ser é que lle tiña que dar 320 millóns de euros a unha empresa portuguesa española de capital privado, mentre a miña administración se pasa os dereitos ambientais por fogo. Eso non pode ser. Cambia de método. E invitando á reflexión, por exemplo, con grazas por aguantar este ou se non dá unha cerveza, vale. Non sei. Si tedes alguna pregunta, por favor. Sí, a cerveza. Bueno, me pongo a beber un pouco. Pregunta que te escoito, Vale, contesto. Sendo moi consciente, bueno, de moitas das cousas que acabas de comentar agora, estou moi preocupada con este tema, e o meu contexto particular agora, que eu tamén estou habitando unha aldea de Taboada, dun interior, vale? O que estou facendo é facéndome cargo duns terreos, ese percalzo que te comentabas antes, o percalzo que eu me atopo. É dicir, eu estou limpando unha zona pues, que ten 5 metros de biomasa, exagerada, onde tamén ten ido a caerte, que é unha pasada, todo que... Bueno, ese contexto, vale? É dicir, bueno, obviamente, pues, con todo este que te comentas, é dicir, vivo en un lugar onde a negralidade está 75-80 anos, onde o abandono das terras, é dicir, pero por exemplo, os parceleiros que teño, que estou pensando en comprarme esas fincas tamén por coidalas, porque, decir, é xente que leva 40 anos sin pisar a aldea, e xa está decir, e todo o territorio que me rodea, principalmente, ten esta característica. Eso, estou limpando, mantendo, as carballeiras, é dicir, todo, é dicir, de limpar e terlo ben precisamente con este método, non? Sí que teño a sorte tamén na miña aldea de que hai un veciño que ten unhas ovellas e danos a vida alrededor de todo isto. Vale, como defendemos o territorio? Como defendo isto? Independiente... Claro, a ver, eu entendo todas as técnicas grandes, pero dentro do que sería... É dicir, eu estou moi preocupada con isto, vale? Eu fago o que podo e estou aí dando todo, en plan de... Pero decir, realmente, e para mí, ten tanto valor a casa como a finca. E as árbores que teño nelas e os cultivos que teño nelas, non? É dicir, porque non é como, vale, vamos preparar todo isto para proteger o núcleo urbano, non, a mí me interesa que están cerca dos núcleos urbanos, pero é dicir, bueno, núcleos urbanos, vale, limpo, tal, me poño a comprar as fincas do lado para limpalas e telas ben, todo o tema, pero vexo insuficiente, se ve, cando foi a vaga este ano, prendeu cerca. A inmensa sorte que estaba o vento ben para que non tal, e que se viu un momento un vecino que está pasando clarísimo, está todo tomando por culo. É dicir, con estas primaveras de mogollón de agua, calor e tal, é un descontrol todo iso. Por moito que ti fagas a ver, vai a estar os dedos de Dios. Que podo facer? A ver, é difícil contestar, porque as medidas concretas, precisamente, a Xunta escúdase moito no feito de que non se quere facer cargo das medidas concretas. Por qué? Porque o deixan nas mãos da xente. Por que o deixan nas mãos da xente? Porque ti ou eu, como propietario, pequeno propietario, o que sexa, non somos capaces de ter unha visión do territorio. Temos unha visión do noso territorio, do entorno do noso territorio, pero non temos unha visión global do territorio, porque non podemos pensar no territorio completo. Podemos pensar aquí sentados nesta charla, podemos pensar onde estamos tomando unha birra, pero non podemos pensar cando estamos na aldea ocupándonos dele. Pensamos na miña aldeira, no que teño aí ao lado, como me defendo. Entón, ti ou eu non temos esa capacidade. Quen a ten? Quen ten unha capacidade de gestionar un gran volumen de territorio? Alguén? Sí. Por qué? Porque é moi fácil que unha empresa que alcanza 1.200 hectáreas de xestión teña unha visión máis grande do territorio e desde logo vai condicionar a xestión que se fai dele. Entón, cal é a forma de afrontalo? Desde logo, un só non pode facelo todo. Temos que, xa sei que está moi de moda, non gusta citar a Pedro Sánchez, pero hai que ser resiliente. Quero dicir que, en certo modo, temos que tomar consciencia de
temos que seguir loitando e, sobre todo, temos que aliarnos con quen sexa. E non parar de demandar, aliarnos cos veciños e coa xente que ten un mínimo de consciencia, e non parar de demandar a administración os plans necesarios para que isto funcione. Para que non nos deixe sós. Para que non nos deixe sós. Porque, desde logo, eu, ou ti, ou calquera dos que sexamos mínimamente propietarios dunha aldea, dunhas fincas, dunha aldea, dunha casa, dunha aldea, non vamos poder gestionar os sós. E deso se aproveita a administración que temos. Por iso eu dicía antes que isto non é incompetencia. Non é. É intencionalidade. Porque eles saben perfectamente que é moi difícil pelear a isto contra isto. Como vou pelear eu só contra o conxunto do volume do territorio? É imposible. E deso se aproveita. Entón, desde logo non podemos abandonar. Eso, temos que seguir sendo resilientes porque non nos queda outra. E temos que buscar aliados. E os aliados son o mínimo aliado e o teu veciño. O mínimo aliado é aquel veciño que te sobrado, que te pode facilitar as cousas. O mínimo aliado é unha lei da Unión Europea, unha norma da Unión Europea, unha transposición da Unión Europea que están incumplindo e que eu, porque sí, chanto unha reclamación á administración e digo, mira isto, e mira esta distancia, que non se está cumplindo. E non unha, dúas, todos os días, se fai falta. É a nivel, perdón, a nivel individual. No, pero digo, a Xunta, no Concello. No Distrito Forestal. No, porque sí que quero facer isso. No Distrito Forestal. No Distrito Forestal hai que dicir estas cousas. Porque as outras áreas non o fai, porque os veciños están moi mal acostumados por unha razón non dicir. Porque no pasado denunciar os outros era todo. E entón, hoxe en día, ese rollo de andarse denunciando os outros non fai. Pero nós, que temos unha conciencia máis cidadana, un sentido sociolóxico do termo, sí que podemos dicir a administración, mira esta distancia, concho. Segundo motivo, o sea, porque laza un pouco con unha pregunta que quería facer, pero desde a absoluta ignorancia. Non hai xoga un papel, un pouco esta lógica clientelar sempre no feito de, bueno, se me vou pôr a cumprir unha normativa que pode facer que os vecinos, bueno, pues, penetas, vamos, na xestión das túas propiedades, e un pouco que estás marcando un pouco a pauta ou a conduta a facer por parte da propia veciñanza. Sí. Entón, quero dicir, desde que é un representante político, aquí, igual non sai das posibles eleccións, igual xero un descontento na base electoral, etc. É un dilema, pero é un dilema que eu vou falar ideolóxicamente, pero a esquerda ten que resolver. A esquerda, desde o punto de vista da esquerda, ten que resolver. Porque temos que deixar de terlle medo a... Temos que ser pedagóxicos, temos que ser moi didácticos coa xente, pero temos que seguir contándolle a xente as verdades, porque senón estamos fastidiados, estamos perdidos. A ver, logo tamén, perdidos, é dicir, por exemplo, cando foi a época das vagas e todo eso, claro, a ver, vivimos, é dicir, a miña aldea é unha aldea senil, en plan, que é a realidade, e totalmente intoxicada ca TVG. Entonces, a mí, se me veían fumando un cigarro, era, amigo, apaga o cigarro, que me prende a aldea, e logo empezaron, como claro, ese discurso mediático, que logo andaban entre eles, é dicir, de vamos a por esta veciña que ten 4 toxos diante aí e nos vai queimar a aldea por 4 toxos que ten aí. Iso é un problema. E dicir, ao final, creouse un ambiente super tóxico, de medo, de tal, e como calo ese discurso de cando foi todo eso. E dicir, É que hai un discurso que, bueno, disculpademe que me sentei, pero hai un discurso que a mí non me gusta nada, porque o levo denunciando moito, e é o feito de que, estamos nunha cidade, eu vivo ao lado doutra, e vou tomar o café ao bar de enfrente, séntome e ven unha vaga de lumes e encontro un veciño que me está dicindo joder, se non culpas de que non limpia o mundo. Eso non é tan sinxelo. Primeiro, tes un 33% de posibilidades de ser propietario do monte e non sabelo. sí. Eso para empezar. Eso para empezar.
Isto é todo melón. Eso é o primeiro melón. E o segundo melón é que non se trata de ter un monte como unha patena. O monte é monte. As superficies naturais son superficies naturais. Pero o que hai que facer é cambiar a óptica e o modelo de xestión. E iso, por un lado, evidentemente, é unha cuestión sobarda a iniciativa individual, pero desde logo, a iniciativa individual, pouco a pouco xestionada, tamén é capaz de cambiar cousas. Pouco a pouco, pero cambiamos a visión da violencia de xénero. Demasiado discutíamos unha vez sobre o caso da de León, como se chamaba, da Nevenka Fernández. Cando Nevenka Fernández saliu o caso que era, creo que no ano 2002 ou 2003, Nevenka Fernández, incluso unha parte da xente da esquerda, dixo "Talle ben, por estar no PP, non sabe o que fai". Pero desde entón, operouse un cambio que incluso o propio Partido Popular hoxe en día telo ao teu lado, da maneira que o tes, pero telo ao teu lado en algunhas das movilizacións contra a violencia de xénero. O deles é estético, evidentemente, non é ideolóxico, é estético, pero aínda sendo estético, denota un clima social. E o clima social cambia cousas, pouco a pouco. Son consciente, pero son un pouco estética na perspectiva de que, é dicir, habitando este rural o vexo moi complicado nestas zonas, non? Que estamos falando de Taboada, de Cantón de Tal, é dicir, que nos últimos 20 anos se perdeu un tercio da poboación, e que se extingue. Sí. Cada ano se abandonan É aldeias en unha Galicia. burrada. É dicir, o que vexo é terreno abandonado, que non se sabe de quen é, este contexto de xente moi maior, con este discurso e bueno. E ao mesmo tempo tes, por un lado político que non vai facer nada, porque ten medo polo clientelismo, que decía Oranxo, e por outro lado tes a mala sorte de que tes unha televisión de Galicia que é capaz de afirmar lo uno e lo contrario na mesma frase Pero e ver que está machos. É unha Porque pasada. a Antonte, non sei que foi o que lles escoitei eu, e dicindo, ao final, son capaces de botarlle a culpa. Eu teño veciños cazadores, eu teño veciños agricultores, na aldea dos meus pais, cos que me criei toda a vida, e teño relación con eles profunda relativamente, non? E é flipante, pero é moi significativo de como temos o mundo, cando son capaces de dicir que non poden matar a destajo no monte que les dá a gana nunha partida de caza ou non poden plantar o que lles dá a gana por culpa dos ecologistas da Consellería de Medio Ambiente. Entón, na mesma frase, tes unha contradición que dá lugar un pouco ou denota como está o pensamento. Ese pensamento é un pensamento derivado da intención a intención que teñen de transmitir esa mensaxe, porque saben que hai unha xeración, ou máis unha xeración, incluso xeración da media, que non entenden non entenden que as normas de medio ambiente non teñen nada que ver con o ecologismo e se aproveitan disso. Isto pasa, está aí, isto é así. E isto denota que hai un segmento de población que nunca o vas a ter outro lado. Pero eu vou facer un pequeniño regueiro de esperanza. E é cada vez teñen menos ese segmento. Porque pensan ao contrario. Claro, como o teñen? Abandonando as aldeas. A esperanza que eles teñen é deixamos os lugares abandonados para que veña unha empresa e se faga o cargo deles. Que é o exemplo máis claro de todo isto é Altri. Pero eu sinto recurrir sempre a Altri porque parece que non temos outra cousa na boca. Pero é que é o exemplo diáfano de como se fai, de como non hai que facer unha política de xestión territorial. Sobre todo, unha política de xestión territorial desde o punto de vista agrario. E cando digo agrario, digo a conciencia, agroforestal. Entón, hai que... É jodido esta cosa, con perdón de expresión, pero é fastidiado esta perspectiva individual. Pero temos que seguir realizando. Non queda outra. Non queda outra, porque se non o facemos non queda quen faiga por nós, Eso está claro. Os madrileños que viñeron a veranear este ano, eu este ano pasei moitos días do verán na casa dos meus pais na Mariña de Lugo. E fui tomar moitas cañas
aos bares de Guarreiros, de Foz, de Badeo, e estaba ardendo Valdeorras, estaba ardendo Padrín, e estaban con un discurso absolutamente terxiversado e absolutamente mediatizado. Entón, esa xente non nos vai salvar a vida. Son un sector económico, sí, pero non nos vai salvar a vida. Entón, a alternativa que temos é que temos que resistir e pelexalo nós. Nós, os que temos un mínimo de conciencia e arrastrar canta máis xente podemos do redor, convertila en aliado, por pouco que faga. Aquela persoa que vai pasear encima da ponte de Pontevea e que lle gusta ver a ponte despexada e non eucaliptus ali na área recreativa da Pontevea onde vivo eu, etc., etc., esa persoa é un aliado meu, porque non quere ver o río Ureche. Claro, estou totalmente de acordo contigo, pero vexo lume en riba, vexo é dicir, eu no Courel teño compañeras que se quedaron nas aldeas protexendo as aldeas e demais e me vexo nesa tesitura que será este ano, que ven o que sexa, pero me vexo poñendo corpo ali. Claro, decir, ahora, por exemplo, atopei un lavadoiro, eu poño auga, se poño outra estrada de auga, sabes? Pero de que me vexo aí, é dicir, nesa tesitura, é dicir, de como podemos prepararnos tamén para isto, porque, a ver, eu vexo que vai acontecer, que será este ano, o seguinte, o que sexa, pero que vou ter que poñer o corpo. Sí, Pois, claro, estes son uns monstruos, é dicir, de como te pos diante de, me refiro de como loitas contra. É dicir, no caso que non se sabe e de que medios vai haber ou non, é dicir, cando foi este verán que prendeu o lago, no medio das vagas, aquí non vai vir ni Dios, está clarísimo que non vai vir ni Dios. Temos que estarnos, non? Sí, pero tamén é certo que houve alguna cousa que cambiou. Eu non pensei hasta que o vi ver a Pepa Bueno dando un telediario desta sanción. É un rollo efectista? Sí, pero é ese elemento efectista. É dicir, fomos a Gana a Valencia moitas veces, pero non viñéramos aos incendios de Galicia. E agora de repente consideramos que este asunto, as imaxes teñen o seu valor. Iso non quere dicir que eu este de acordo, sino simplemente digo que ao millor, e eu fago meu o desexo dese amigo común que temos, que significa un punto de inflexión. Que este ano significa un punto de inflexión. Xa sabemos que os puntos de inflexión son moi lixeiros. A dinámica, como se chama? A dinámica electoral, a dinámica social é moi liviana, os cambios case nunca son bruscos, e cando son bruscos son por situacións moi complexas. Pero esperemos que aí haxa un extremo da curva, non? E empecemos a baixar do outro lado. Esperemos. E que veñan ben con auga, porque se non... Non digas eso, que non vas a parecer a rueda. Se non vas a parecer a rueda. Que rueda estaba rogando que viñera a auga. Xa, bueno. Nós non podemos agardar ou non podemos comandar o clima para decir que chova unha vez cada 4 días de lei que nos manteña as cousas baixo control. Estaría genial, pero non se pode facer. O que nos podemos facer, aparte de, certas actuacións para que non subamos moito máis deses grau e medio que se supón que xa estamos abocados a subir, esperar non pasarnos moitos do 2 ou non chegar ao 4. Ya veremos. Non jodela de todo, en termos xerais o planeta, logo nas nosas actuacións sí que podemos facer cousas. Obviamente, hai algunhas que levan moito máis tempo, que teñen unha inercia máis grande e outras que son un pouco máis rápidas. Está sempre típico. A ver, todo o mundo, cando está ao lume, di, hostia, carrocetas, medios de extinción. Sí, está ben telos, porque se poden salvar o día, pero de pouco sirve ter carrocetas cando logo, camións de extinción, de lumes forestais, cando logo non tes condutores, como pasou este ano, que non me acordo se foi Praza, se foi Diario ou quen foi, que comprobou as quendas de traballo e di, non, é que non hai máis carrocetas que
conductores disponibles, porque a xente durme, esas cousas, de servicios Temos que o ten, posible de descansar. que non eres un robot que traballas 24 horas seguidas. Entón, mentres o noso goberno estaba exixindo máis medios técnicos, tiña os seus parados, porque non contratar a xente abondo para facelas funcionar. Xa, eso por un lado, para salvar o día. Pero logo está o tema de que moitos traballadores, e aquí tiro un pouco paro para casa, porque eu temporalmente tamén fui un traballador do equipo de extinción, levemente, xa, e de longe, tampouco me quero poñer tal, pero moitos traballan 3 meses o ano, outros 6, e os afortunados 9. E a xente, aparte do vicio de dormir, ten o vicio de comer. E co que apañas en 6 meses ou en 3 meses non comes todo o ano. Entón, sí, eso é pedir máis cartos para o servizo de extinción, pero así como eses traballadores durante os 6, 4, nos 3, 4, 5 meses que están sendo agora as campañas no que o lume é potencial, o resto do ano poden estar facendo traballos de limpeza de terreo ao redor dos camiños, limpeza, esas faixas de protección, manter, ou tamén é certo que un equipo, un grupo de traballadores do servizo de extinción é moito máis útil se está entrenado, se coñece o lugar no que vai traballar, e non se un tipo que acaban de collelo pouco máis que dunha ETT que mira, este é o teu buzo, este tal, estes son os X, fai así e traballa, porque, queres que non, eres un pato marea. Entón, obviamente, isto si son cartos e obviamente todo o mundo chama polo seu para quero recursos para o meu conto. Pero, se ten un sistema de extinción, un conxunto de traballadores estable, aparte de que poden facer moitísimas máis cousas, van chegar a, cando toque enfrontarse aos lumes, ser moito máis efectivos. Correcto. Correcto. Eso para tema mesmamente do que é a propia extinción. Prevención e extinción, ou seja, o cumprimento do maldito Pladiga. E logo está o tema de, vale, sí, a ver, a min, pero porque son un repugnante, non confío nada no sistema judicial, eso de andar denunciando os veciños, se pode resolver falando unhas hostias, antes de levar ao xulgado, moito mellor. Pero, bueno, eso porque a miña relación co Estado que nos temos en riba é un pouco particular. Pero... Que nos hemos dotado. Sí, que nos hemos dado entre todos. Eso. Obviamente, hai que... Todo o mundo cando chega o día di pero faltan cousas. Sí. Ou isto non debería estar así. Pero cando chega, cando X tempo antes foi o tempo de decir mira, que non podes facer isto, joder, é un pouco traballo de todos. Eso sí, o que tes un 33% de posibilidades de ser propietario do monte e non sabelo. Pois non sei exactamente como están as distribucións, pero é moi probable que ande por ese lado. Eu como son, porque o meu pai ainda vive. Pero son potencial herdeiro de amigos de fincas en sitios onde non es que nin nada. Isto perdeu a zapatilla, temos que añar aí. Exacto, onde sí, son... Vive xente que son por máis segundos meus, en plan, algún día terei que ir, algún día terei que facerme cargo, unha ferramenta que tamén había, que agora son basicamente dous ou tres, un técnico, dous ou tres técnicos, 4 administrativos e algún bolseiro, que o Banco de Terras, que máis ou menos me dixeras que debe ser agora o personal que o leva, son Acaban de despedir, bueno, comento despois. Había un sistema no que, vale, entendo que a propiedade é algo que nun país que ten unha tradición de habitar o terreo durante miles de anos, porque sí, non hai no sistema agrario tradicional galego non había apenas árbores, porque, joder, a xente leva vivindo en Galicia de continuo miles de anos, cunhas altas densidades de poboación se o comparas co resto do mundo, previa á Revolución Industrial.
levamos vivindo aquí moito e moi pegados. Normal que tivésemos todo como un xardín cuidadiño e non crecese unha erva máis a que era necesaria, porque necesitamos todo o terreno. Pero, entón, a propiedade costounos moitísimo ter os títulos de propiedade tal como os temos agora, un gran conflito dentro do sistema de previo de posuidores, pero non donos, a donos completos agora. Entón, entendo que vender a terra é moi difícil. A xente, aínda que non sexa, aínda que non me coñeza, non tende a vender a terra. Pero pode cedela, alugala, estando a administración a pública respaldando e sendo garante de que non xa van usurpar, que non se vai quedar un mangante con ela. Iso era o... Prueba legal, non? Exacto, a eso me refiro. Banco de Terras, o legal. Vale, a Xunta foi de garante de firmar, vale, sí, eu recoñezo que esta terra túa, pero como non a vas traballar, a vai traballar este señor. Vaite pagar X, aínda que sexa un puto céntimo, se recoñece a túa titularidade co cal non tes medo de que che usurpen, ese ben colectivo, que, ao fin e ao cabo, un ben, ponse en traballo, cóidase e demais. Eso é unha das moitas medidas que se deixou esmorecer fai 17 anos. Nada, porque dentro do partido, pouco é decir, unha atrapallada todo. Mirade, eu non podo estar máis de acordo. Un compendio excelente do traballo e do funcionamento da bueno, de como son as cousas, non? É moi problemático a xestión do noso territorio. É moi problemática. Moi problemática porque non se afrontou no seu momento e sigue sin afrontarse. É un problema, o sea, afrontar a propiedade, afrontar o régimen de propiedade, afrontar a tenencia da propiedade, a todas as administracións pon medo. Pero aquí temos máis medo que en ningún sitio. Por unha parte, polo que dixe Coro, porque a xente ten un certo... Costoulle moito ceder á terra para agora cedela de cartera mano. E iso fai que a xente lle teña medo. E se tú tes un sistema político que maquilla de forma estética algunhas medidas, pero logo non as pon en marcha, tes un inimigo moi difícil de batir. Porque a xente non quere cambios. A xente das aldeas non quere cambios. A xente das aldeas leva mal o cambio. Leva mal o cambio basicamente porque se fixeron a que o cambio casi sempre lles vai en contra. Entón, aceptan un cambio, pero non aceptan todo. E agora estamos nos encontrando con que siguen resistindo, pero cada vez que menos. E cada vez temos menos personal que nos poida facer, que se poida facer cargo desta terra. Necesitamos que a terra se movilice, pero necesitamos que se movilice non para megaproxectos ou non para industrias de enclave, que eu non digo que non haxa que, insisto, con mellor hai que poñer industria, claro que hai que poñer industria, pero a industria que se poña ten que revertir unha parte do seu capital ou da súa ganancia ten que revertirla no povo, porque entón temos un problema. Porque se eu poño o meu ben colectivo, que é o territorio, en maus dunha empresa Grinalia S.A. ou tal, que estou facendo? Estou entregando os recursos do meu ben colectivo fundamental a 4 maus. Non nos estou disfrutando favorable para decir, non tes poboación, están tal, cual. E decir, ligado tamén un pouco con todo isto, porque vexo un xoque emocional moi grande, tanto por esa xente maior, é dicir, todo este proceso migratorio que veu o Iván e todo, decir, a Gadalfán, todos estes lugares, esta xente, xa de Lugo, esta xente que... Dubidei, de poñer unha foto da Coruña. Estuve aí, digo, vale, poñer unha foto da Coruña, non a poño. Non, pero é dicir, meu pai botou moitos máis anos, é dicir, viviu aquí a cidade tamén, e botou toda a súa vida acordándose da aldea, e botando en falta a aldea. E logo, por outra banda, tes esta xente nova, que somos nós, que, bueno, igual é tal, pero, bueno, é dicir, moita xente que teñen herdanzas lá e que teñen unha desvinculación absoluta. Sí, sabes que pasa? Que todo o mundo se acorda da aldea, pero casi ninguén quere volver á aldea. E isto é unha alerta. A ver se me explico. E que quero ter moi jodido. Claro, aí quero chegar. É dicir, a ver se lo explicado. É dicir,
É verdade que tiñamos un territorio moi traballado. É verdade todo isto. E é verdade como tiñamos o territorio. O territorio que tiñamos estaba como estaba. É certo. Pero tamén é certo que a uns niveles de renta, porque claro, tiñamos 90% da poboación no rural, pero canto... porque abandonamos o sistema agrario tradicional no 79, eu nací antes. O petróleo cuadrado romano hoxe tería 65 anos. Claro, por eso digo, entonces tiñamos un territorio moi traballado, pero con uns niveles de renta por ocupado moi escasos que tal. Entonces, se cadra non tiñamos, a aspiración non é volver a ter o 90% ou 80% da poboación no rural. Pero sí certo é que o mellor que temos que facer é que a xente que está traballando no rural teña un beneficio obvio por traballar no rural. Por unha razón básica, que é coidar o territorio, pero por outra razón básica tamén, que estamos falando moito de cambio climático e de tal, non sei quanto, quen é o sumideiro neto de carbono que non é? As áreas fixen. Bueno, a vegetación fixa carbono. E que traballas a vegetación? Os labreiros. Os agronefestais. A xente que ten monte que ten terra. Quen é sumideiro neto de carbono que non é? Critican a agricultura, e aquí en Galicia hai críticas, e eu comparto algunhas delas. Por exemplo, das macrogranxas, que aquí non hai macrogranxas. De feito, onte chamoume nos días para preguntarme polas macrogranxas, e eu dixen, mira, aquí non, Eso aquí non. Eso en Murcia ou en Lleida, si vas a Vic e nada máis entrar pola cidade en autobús, xa cheira a pesta. Aquí, en que vayas á línea, podes ver o río contaminado, pero non a pesta. Entón, evidentemente, as granxas de porcino ou aviares non son sumideiros netos de carbono, porque además teñen a carga gandeira desplazada. Que quere dicir isto? Que se alimentan con alimentos que veñen de fora, de Ucrania, de Rusia, de Estados Unidos, de América Latina, basicamente. Pero temos unha parte moi importante do resto do sector agrario galego que sí depende da terra. É máis que dependería. De feito, claro, ou acceder a ela. De feito, na zona de Santa Comba, que é algo que a min chamoume moito a atención, porque eu cando fui traballar a zona de Xallas e por aí, foi no ano 2007, mais ou menos, 2006, 2007. Naquela zona, a mí sorprendeu muchísimo todo ese proxecto da terra. Pero por que? As vacas farían falta 50 hectáreas só que nos terra. O sea, para cumplir os objetivos de carga gandeira, teño que ter 2 vacas por hectárea. Se teño 300 vacas, fan falta 150 hectáreas, pero teño 70. Entón, que fago? Buscar as hectáreas que me fan falta. De onde as encontro? Entón, que fago? Sobrecargo a base da cadea alimentaria a base de carga gandeira que chamamos derivada, que é vou buscar alimentos fora. Pero non nos vou buscar a línea, ni nos vou buscar ao sur de Lugo, ni nos vou buscar a Mariña. Vou buscalos a Patagonia. E aí é un problema. Entonces, que é o que temos que facer? Movilizar terra e distribuir mellor a explotación. Porque si temos terra. E o mellor, a oportunidade en Galicia non é ter, acabo de enterarme, que se vai a mellorar unha explotación agraria de Castro de Rei, que xa ten sobre 700 vacas e vai pasar a 1000 de leite. Eu creo que estamos chegando a un punto un pouco excesivo, un pelín. Tampouco non estamos nos Estados Unidos, pero nin en Alemania nin en Ucrania, pero eu creo que estamos chegando a un punto excesivo. Mentres que estamos abandonando, sabedes cantas explotacións de horta hai en Murcia? Temos un sector explotacións profesionais. de horta, claro. Non mortas na casa. Explotacións profesionais de horta en Galicia, que é moi dinámico o noso sector hortícola, sabedes cantas? 140. En todo o país. 140 explotacións de horta. Pero é que xa nos quedan menos de 6.000 de leite, Cando eu vin aí, é por aí, non? A Praza Pontevedra. Por aí. Por aí.
Por aí toma, non? Por aí, a Praza de Pontevedra. Cando eu vim en 1990 a manifestarme cos gandeiros en Mostra da Cota Láctea, aquí, a Praza de Pontevedra, en 1990, en xullo do ano 1990, en xuño do ano 1990. No pasarán tractorada. Estábamos ali na Praza de Pontevedra e había, aquí no país, 120.000 explotacións de leite. E hoxe quedan menos de 6.000. Eso sí, as menos de 6.000 que temos producen casi un 10% máis que producían as 120.000 aquí. Pero, ao mesmo tempo, non podemos aspirar a máis. O que temos que aspirar é a mellor. Entón, temos algún experimento razonable a Carqueixa nos Ancares, que está facendo un traballo bastante importante coa carne extensiva. Que podemos facer como cidadáns? Estar do lado desa xente. A Carqueixa é unha cooperativa que agrupa produtores de carne nos Ancares que o que fan é empaquetanche paquetes de carne e mandanchos a casa, congelados, en paquetes de 15 kilos, con un pouco de todo. E eles teñen gandeiros que están traballando única, exclusivamente en extensivo. Temos Primaflor, ou temos, non as outras que veñen, as ensaladas que veñen nas bolsas, non? Pero se vamos ao Eroski, a que ten a banda azul, faise en Horta Salnés, Sociedade Cooperativa de Leite. A leituga, e tamén agora teñen Berza, e teñen a Cela, me parece, en uns paquetes destes de cuarta gama, e ninguén os sabe, verdad? Non os sabíades. Non os sabíades. Pois, eu colaborei algo nese proxecto, en 2018, e puxose en marcha en ano 2020. E hoxe é a única empresa galega que envasa cuarta gama. Cuarta gama, as que veñen lavadas e listas para consumir. Vale. En Eroski só os venden Eroski. Pero en Eroski teñen as bolsas que teñen a banda azul, se vos fixades na etiqueta, pon os saltos, Sociedade Cooperativa de Leite. Sí. Pois, comprar esa bolsa no campo da Primaflor, que además hai todo o ano, é unha axuda ao noso sector. E iso que eles teñen un problemón grande. Están encambados e pelexanse cos do viño. Encambados e en Meis, en Ribadumia, en Cambados, en Meaño, en Vila García, e que concello me queda, claramente. En Portas, son os únicos concellos galegos onde se arrancan eucaliptos. Onde se arrancan eucaliptos. Sí. Viñas. A ver, creo que tamén hai outro melón dos monocultivos e todo o tema, como de Pantón ou o Canario Este, non sei que veña a comprar terreos, a plantar aí monocultivo tamén de viñedo e tal, non sei, non todo un rollo, logo os cazadores e logo a familia. Na verdade, xa non se marcha por as mañanas. Bueno, non sei se hai alguna preguntas ou se directamente vamos a falar con Podedes falar comigo en calquer momento, Bueno, en calquera caso, moito obrigado por vir. Sí. Obrigado a vos pola presentación además que me fixeres, que merecía facerlo a altura, pero ter estado. Bueno.